A Liga Galega de Traíñas trasladarase a Vilaxoán a vindeira fin de semana para disputar a 25ª bandeira Concello de Vilagarcía. A cita cumpre o cuarto de século e para celebralo o evento disputarase a dobre xornada. É un ano moi especial e por eso queremos que sexa tamén algo especial. A novidade principal é que van a ser dúas xornadas, o sábado pola tarde e o domingo pola mañán, pois poderemos disfrutar das traineras, do remo e poderemos disfrutar de Vilaxoán. Ambas xornadas puntúan por separado para a Liga Galega de Traíñas A. O gañador da bandeira será a embarcación que acade o mellor tempo na suma dos 2 días. O equipo de Vilaxoán preséntase a cita no quinto posto da xeral, pero coa ilusión de loitar pola bandeira. Temos a intención ou as ganas de a ver se o sábado temos un pelín de suerte, somos capaces a meternos entre os 4 primeiros e o domingo remar na tanda boa e intentar ir a por todo, porque o nivel do equipo evidentemente está aí. O alcalde da vila loou a labor que está a realizar o Club de Remo Vilaxoán. O deporte do remo moi asociado a Vilaxoán, facendo un gran traballo coa base, sendo un dos clubs de Vilagarcía que poden presumir de ter unha base máis consolidada e que cada vez máis rapaces de Vilagarcía, especialmente Vilaxoán, pois teñan inquietudes por un deporte que non é dos masivos como pode ser o fútbol ou o baloncesto, senón un deporte máis minoritario, pois ten moitísimo mérito. Co cual, o único que pode facer o Concello de Vilagarcía, neste caso o Goberno Municipal, é tratar de botarlles no que podamos unha man. A Liga A está formada por 11 equipos, na que ademais dos vilaxoaneses tamén competirán varias embarcacións da contorna, como o Club de Remo Mecos Isabel e a Megrove Club de Remo, ambas do Grove, o Club de Remo de Rianxo, o Club de Remo de Cabo da Cruz de Boiro e o Club de Remo de Muros. Coincidindo cas festas do Carme, en total serán preto de 200 remeiros e máis de 1000 persoas as que se achegarán ao porto de Vilaxoán ao longo da fin de semana.